Hola. Hola, Sabela. ¿Qué tal? Hola. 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 Sei ben como te sintes. Sabemos ben como te sintes. Creo que todos, ao longo deste ano, tivemos a estrana sensación de estar como nun cine baleiro. Como sumerxidas nunha auténtica peli de ciencia ficción. E cunha historia digna do mellor guión. Ano 2020. A humanidade afronta un serio reto co medio ambiente. E cos efectos do cambio climático. Un mundo globalizado, depresas, Onde a tecnoloxía domina o noso día a día. Unha vida de estudo. De traballo. De amizade. De baile. Wow. De deporte. De entreno. De victorias. De teatro. De familia. De amor e respecto. De loita. De soños e de esperanzas. De música. E de súpeto. Todo se detén ante a chegada dunha amenaza. Un inimigo que, ademais, non podemos ver. Pero que che vou contar? Isto xa o sabes. Non é o argumento dunha peli de sobremesa, nin do mellor blockbuster. Esta é a nosa realidade. A túa. a nosa. A miña. E a nosa. E como ti ben sabes, Ata nas mellores traxedias, ou incluso pelis de medo, hai intres para os momentos máis cómicos. Auténticos. e de boas risas. Así que, celebremos. Riamos. Riamos. Festexemos e sexamos felices. Iso sempre, e pase o que pase. Pero agora, neste intre, E como forzados protagonistas dunha peli sci-fi basada en feitos reais, Temos unha importante responsabilidade. Escribir o mellor guión posible. E polos teus. E por min. por nós, E por nós. Por nós. por todas. E todos. Elixo un bo final. Este Nadal, porque en máis queremos, respectemos e compramos as normas. Que todos teñamos un bo Nadal.
They told me, be sensible with your new love. Don't be fooled thinking this is